Máis de 200 alumnos e alumnas de Luís Vives e Filomena Dato, así como usuarios e usuarias do Centro Ocupacional As Burgas, achegáronse esta mañá ao Polideportivo Municipal para coñecer en máis detalle a seguridade viaria de eventos como o Rally Mix de Barbadas. Deste xeito descubriron como é o interior dos vehículos competidores, o tipo de roupas que empregan os pilotos ou onde se debe colocar o público para desfrutar sen poñer en peligro a súa integridade. Para rematar a xornada, os escolares desfrutaron dunha pequena exhibición de varios dos equipos participantes no Rally Mix. Estamos vendo uns coches de rally e están moi chulos, é verdad. Xa os viches de cerca? Sí, E que teñen de especial? en especial teñen como os asentos de adelante un pouco máis hacia atrás, teñen como unas varas para poder entrar e non hai asentos traseiros. E tú estuveche algunha vez nun rally? Sí, E que fan nos rally? pues corren. Ten a carreira de coches. Sí. En cual estuveche tú? En una de a lanzada. E a ti que é o que máis te está gustando de hoxe? Ver os coches expoñidos aquí. Son chulos? Sí. Que teñen de especial estos coches? Pois que solo teñen asentos de copiloto ou os que conducen. E son de moitos colores e teñen moitas pegatinas.